Un total de 15 concesionarios da provincia de Ourense pertencentes á Asociación de Concesionarios de Automóviles de Ourense participarán como expositores no 12º Salón do Automóvil, que se celebrará durante 2 fines de semana seguidas en Expo Ourense. A fin de semana do 1 ou 3 de outubro terá lugar o Salón do Vehículo Novo e dende o 8 ao 10 de outubro o do Vehículo de Ocasión. Sabemos que incluso hai restriccións no servicio de vehículos. Eso non nos vai a mermar a capacidade de poder estar con todos os nosos modelos expostos, poder facer unha feira como ten que facerse, non? Para que a xente teña onde escoller tanto colores como modelos como motores. Todas as marcas presentes aproveitarán a súa presenza nesta cita para presentar os últimos lanzamentos e os vehículos que se van comercializar de cara á campaña do 2022. Algúns deles poderán verse en exclusiva por primeira vez en España, entre os que se poderán atopar tamén numerosos modelos eléctricos e híbridos. Este ano repítese tamén a colaboración con Cáritas Ourense, entidade que recibirá ao rematar estas citas unha cantidade de euros fixa por cada vehículo vendido, que será chegada entre Expo Ourense e Acauto.